O mes de agosto en Pontevedra rachou con todas as previsións. A ocupación media dos establecementos hoteleiros foi do 83%, un dato que sitúa a provincia en tempos prepandemia. A diferencia con respecto a agosto de 2020 é espectacular, tampouco sorprende a ninguén porque estábamos en pandemia, aínda que nós tivemos un agosto moito mellor que o resto dos destinos en Galicia no 20 e tamén de gran maioría dos destinos do Estado español. Este ano 21 conseguimos na provincia a mesma media do 83% que en 2019. A mesma media. Por comarcas, o Salnés foi a máis visitada cun promedio do 88,4%. A de Pontevedra cadou o 85%, mentras que a de Caldas chegou ao 81,4%. Por concellos, Sanxenxo foi o segundo máis demandado, só detrás de Baiona, cun 89% de ocupación. Neste top 5 están tamén o Grove e Pontevedra, que acadaron o 87,2% e 82,2% respectivamente. Os resultados só poden ser cualificados en Rías Baixas de espectaculares. Son espectaculares. Tanto que non só converten a Pontevedra provincia no territorio con máis visitantes de toda Galicia, senón unha das zonas top de todo o Estado español no mes de agosto. Dende a Deputación destacan a promoción do destino como unha das claves deste éxito. O 95% dos visitantes foron nacionais, cunha media de idade entre 35 e 60 anos, que permaneceron na provincia entre 7 e 15 días, interesados sobre todo no ocio e na cultura. E a importancia da boa promoción de Pontevedra provincia como destino seguro, sostible e multiexperiencial. Tamén temos unha empresa que analiza a influencia das nosas promocións que teñen millóns de impactos, non? E que, por lo tanto, tamén están sendo un elemento moi relevante para facer chegar as nosas propostas como un destino multiexperiencial. Neste balance cabe destacar tamén os datos do turismo rural cunha ocupación media do 90,7% e das vivendas turísticas que acadaron o 99%. De cara ao mes de setembro, o Observatorio de Turismo Rías Baixas volve optar pola prudencia nas súas predicións. Así calcula que a ocupación hoteleira roldará o 43%.